O presidente da Deputación, Luís Menor, visitou esta mañá a sede de Cruz Vermella en Ourense para facer entrega dunha ambulancia para reforzar a atención ás emerxencias na provincia. Cando a Cruz Vermella ven a pedir algo á Deputación, a Deputación está totalmente receptiva porque non deixa de considerala como un elemento de alguna maneira máis, aínda que obviamente ten a súa autonomía e lógicamente ten a súa historia e a súa organización perfectamente diferenciadas, pero non deixa de ser no seu orixen, non deixa haber ese sentimento de pertenencia, de axuda para que fora unha realidade, e iso nos forza a seguir con ese espírito de colaboración inicial, a seguir efectivamente colaborando de acordo cas necesidades actuales. A Deputación reafirma así o seu compromiso de seguir fortalecendo unha relación histórica coa entidade, lembrando que Cruz Vermella xurdiu a finais do século XIX no propio Pazo Provincial. Esta colaboración mantense activa tanto a través do apoio aos gastos de funcionamento como mediante actuacións específicas, como a adquisición desta ambulancia ou o respaldo a programas sociais dirixidos á infancia e ás familias. O servicio de emerxencias, socorros e emerxencias que temos en Ourense é un servicio moi importante. Temos dúas ambulancias. As ambulancias cada 10 anos temos que sustituílas, cambialas por legislación, independentemente do uso dos kilómetros que teñan, e agora tocábanos precisamente cambiar esta, o mesmo que para o seguinte ano 27 nos toca sustituir a outra, non? Isto veno facendo tradicionalmente a Deputación, porque sigue considerando que Cruz Vermella nace coa Deputación, sigue sendo parte importante para a nosa provincia e diso é consciente a Deputación. Durante a visita, Menor agradeceu expresamente o labor do persoal técnico, do voluntariado e do equipo directivo de Cruz Vermella, destacando o seu traballo diario como un servicio público fundamental na provincia.